Continúa a vaga de roubos en Ribeira. Desta volta foi nunha panadería onde un delincuente logrou sustraer 600 euros da caixa a plena luz do día. A Asociación de Empresarios da localidade demanda máis presenza policial para disuadir os ladróns. Que tal, saúdos? Un incendio nun edificio en Poio fai saltar todas as alarmas. O lume rexistrouse a primeira hora deste luns e arrasou coa primeira planta do inmoble que acolle varias oficinas. No momento do incendio había unha persoa nese andar que tivo que ser rescatada logo de refuxiarse nun balcón. Situación crítica na confraría de Vilanova pola alta mortaldade do marisco. O patrón maior advirte que terán que tomar medidas ante unha situación que considera insostible. Mesmo abre a porta a ter que despedir a algún dos 13 traballadores. Partido Popular e Partido Socialista unen os seus votos en Pontevedra para reclamar que se tome medidas para solucionar os problemas de inundacións na contorna da rúa Pai Fernando Olmedo e na rúa Santo. O BNG pola súa banda votou en contra, asegurando que xa se está a traballar con Augas de Galicia nun caso e a espera da DIF no outro. O Concello de Boiro e a Fundación 11 asinan un convenio de colaboración para a inserción sociolaboral das persoas con discapacidade. Promoveránse accións conxuntas de formación, capacitación e orientación, así como un servizo de mediación coas empresas e o tecido asociativo. Estamos na Semana Grande do Entroido. Uns festexos este ano condicionados polo tempo en moitos municipios da nosa contorna. Con todo, o sábado o tempo de un respiro para gozar, por exemplo, de distintos eventos. Aquí nas Novas estaremos na orella de porco da Boliña, en Boiro, ou no desfile de Meis. Ademais, arestora está en marcha xa a primeira semifinal do concurso de murgas de Pontevedra. Un concurso que poderán ver aquí en Canal Rías Baixas ao longo desta semana ou, se o prefiren, agora mesmo en directo na canle de YouTube do Concello de Pontevedra. Están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. Continúa a vaga de roubos en Ribeira. Desta volta foi nunha panadería onde un delincuente habitual logrou sustraer 600 euros da caixa a plena luz do día. A Asociación de Empresarios da localidade demanda máis presenza policial para disuadir os ladróns. A plena luz do día e sen violencia. Así foi o último roubo acontecido en Ribeira. Un delincuente habitual accedeu ao interior desta panadería de onde levou un botín de 600 euros aproveitando un descoido da propietaria. Non se trata ni moito menos dun feito illado, senón que se rexistran roubos prácticamente a diario, creando unha sensación de inseguridade entre veciños e comerciantes. Sabemos que as calles peatonales, o comercio, é onde máis ven a inseguridade que teñen, porque pasean tranquilamente, entran cos comercios abertos, e iso é o que realmente os que estamos traballando cara ao público non temos que estar preocupados de si nos van a entrar ou non. Sabemos que a presencia policial é moi importante, sabemos que o reivindicamos tanto a nivel de Concello como a nivel da Policía Nacional, que eso lle trasladamos, e estamos á espera de que a ver algún día pois si o cumpla, non? En ese caso, sabemos que os roubos tanto hai en este Concello como en outros concellos, sabemos que ao final a policía está cumprindo, pero tamén sabemos que Ribeira é unha ciudad grande, unha ciudad que é moi amplia e que si necesita pois desa presencia policial, non? Que si se ve a presencia da policía polas peatonales, a seguridade para os comercios é fundamental e tamén para a ciudadanía que vais a comprar, digamos, a disfrutar tamén de Ribeira, non? Sabemos que a presencia da seguridade é iso que nós reivindicamos, pedimos, e a ver se algún día pois nos fan caso, polo que se está vendo. Isto cada vez vai a peor en ese sentido, pero bueno, tamén sabemos, e volvo a dicir, que a policía, tanto a local como a nacional, están cumplindo ca súa labor, pero os recursos que teñen son os que hai, non? Neste sentido, a Asociación de Empresarios entende que é preciso incrementar a dotación de medios e de persoal da Comisaría de Ribeira, posto que o número de axentes con que conta na actualidade é insuficiente. Isto levámoslo reivindicando xa ano tras ano desde 2023. Nós xa hemos decidido xa non volver a facer máis escritos, porque ao final todos os escritos quedan en nada, as cousas estánse vendo que sí que é realmente necesario, cunha gran infraestructura que ten o Corpo da Policía Nacional aquí en Ribeira, que adoten do catálogo que realmente teñen que ter, e así pois poder ver como se suele pedir, e como queremos ver a policía pois durante os horarios de comercio, non? Nós tamén sabemos que a policía está facendo tamén o seu traballo, sabemos
que esta xente que están delinquindo sabemos que os deteñen, pero preséntanos ao juez e deixanos en libertad. A justicia está funcionando así, pero bueno, nos agradecemos o traballo e a implicación da Policía Nacional, pero tamén queremos e seguimos reivindicando que sí, fai falta máis presencia da Policía Nacional. O próximo xoves está prevista a celebración da Xunta Local de Seguridade para abordar o incremento dos roubos e buscar unha solución coordinada entre as distintas administracións e forzas de seguridade. E a Garda Civil dá por desmantelado un punto de venda de drogas a pequena e mediana escala no Grove grazas á operación levada a cabo o pasado venres na vila. Finalmente foi detido un varón de 53 anos, veciño do Grove, que quedou en liberdade con cargos, e hai tamén outro home de 41 anos investigado. Ambos son presuntos autores dun delito contra a saúde pública por tráfico de drogas, nos dous casos con antecedentes policiais. Como xa lles contamos o venres aquí nas Novas, na vila levouse a cabo un rexistro en concreto nun inmoble situado na rúa Luis Seoane. As imaxes que están a ver foron distribuídas pola Garda Civil do momento no que accedían a esa propiedade. Ali incautáronse de máis de 63 gramos de cocaína, 5 gramos de heroína, máis de 6 gramos de haxish e case 67 de marihuana. Había ademais cartos en efectivo, útiles para o pesado e distribución de droga, 2 machados, un revólver de aire comprimido e unha pistola semiautomática. Ademais, localizaron distintos efectos de dubidosa procedencia como xoias, moedas antigas, ordenadores portátiles ou unha tablet, entre outros. Esta madrugada un incendio nun edificio da Avenida da Seara no concello de Poio fixo saltar todas as alarmas. As lapas comezaron ao redor das 7:20 e arrasaron coa primeira planta do inmoble que acolle as oficinas dunha autoescola e dunha empresa de sistemas de seguridade. Tamén afectaron a unha parte do segundo andar. No momento do incendio había unha persoa na primeira planta que se refuxiou no balcón pola intensidade do fume. Finalmente foi rescatada. Nas tarefas de extinción participaron efectivos de emerxencias de Sanxenxo e os bombeiros de Ribadumia, tamén os bombeiros de Pontevedra debido ao risco para as persoas. Os traballos prolongáronse ata as 8 da mañá, aínda que o edificio non sufriu danos estruturais, si quedou moi afectado polo fume, polo que permanece desaloxado. Cambiamos de asunto, situación crítica na confraría de Vilanova pola alta mortaldade do marisco. No opósito explican que se debe á gran cantidade de auga doce pola chuvia e o alivio dos encoros. O patrón maior advirte que terán que tomar medidas ante unha situación que considera insostible. Mesmo abre a porta a ter que despedir a algún dos 13 traballadores. Na confraría de Vilanova, como noutras da zona, chove sobre mollado. Dende o opósito levan anos advertindo que o sector está a morrer, pero desta volta as malas condicións meteorolóxicas que padecen dende hai meses, xunto co alivio dos encoros, pintan o seu futuro aínda máis negro. O marisco se colle con palas, está todo amontonado, moito morto, hai algún calengo de fora. E claro, a situación, xa digo, como estou dicindo sempre, xa estaba mal e agora é crítica. Pois están en grupos intentando salvar o que poden. O biólogo noso tamén está a pé de playa mirando como está a situación. En Vilanova as zonas máis críticas son o Esteiro e Ariño, onde nos últimos días o marisco morto amontoase na area. O patrón explica que non se salva nin o marisqueo a pé nin a frote, afectando a todas as especies. A japónica, que é a máis dura, que aguantaba tanto, todo ten o seu límite. Estalle chovendo agua dulce, como vos vedes, non para, e claro, a situación é a que é. A flote foron mirar un buzo e díxonos a situación tende la chunga, marisco morto, morreu na valla, morreu o longueirón, o sea, a meixa que vese por arriba, o sea, a situación está abarcando todo. O patrón maior lembra que na confraría de Vilanova xa tomaron medidas nos últimos anos para ir capeando o temporal, pero di ver unha situación cada vez peor. Mesmo abre a porta a ter que despedir algún dos 13 traballadores do opósito. Non nos gusta despedir a nadie. Xa digo, estamos apretando en todo, en limpiezas, apretando en moitas cousas e aguantámonos con pérdidas o ano pasado, este ano pérdidas. Pero, claro, a esperanza que temos é a ver se recupera, pero este ano non vamos a superar. Pide que a Xunta reaccione. Está ben as axudas, dentro do malo están ben, non é unha solución, son parches, están ben, porque a xente sin cartos non pode estar, pero as cofradías, nós non podemos manter 13 traballadores sin faturar. Deronnos o ano pasado 4.000 euros, outro ano 10.000, nós con eso que non facemos nada. O sea,
vamos a ter que despedir as cofradías aos empleados todos. A administración debería axudar, certo que lle botan a man e que non digo que non, aos mariscadores, pero ten que ser o día a día, que non podemos estar esperando 4 meses, non podemos esperar 6 meses para que nos cheguen cartos. De momento as mariscadoras están a sementar de novo aquel marisco que se salvou a verse desta volta consegue sobrevivir. Unha xestora presidida polo exalcalde de Noia, Jesús Díaz Fornas, será a encargada de dirixir o proceso para a constitución da nova executiva local dos socialistas en Ribeira. O obxectivo é consolidar unha dirección forte e estable de cara ás eleccións municipais de 2027. O PSOE de Ribeira avanza no proceso de constitución da futura executiva local. Estará coordinado pola nova xestora presidida por Jesús Díaz Fornas, que conta cunha ampla bagaxe política. Ademais, o alcalde de Noia exerceu como deputado provincial e tamén no Congreso. Xunto a él integran a comisión Juan Jesús Ares, Patricia Lojo, Gema Fernández e José Luis Ruiz. Este equipo será o encargado de supervisar o proceso de elección da nova dirección local, co fin de que poida recuperar a normalidade tras varios anos titelada pola executiva provincial. En aquel ano 22 se tomou esa decisión, a de tutelar a agrupación, e desde ámbitos superiores, como digo, no provincial e do nacional galego, e tamén había implícitos uns temas xudiciais que se entendeu que era ben que se resolveran antes de que a agrupación volvese a ter vida propia. Bueno, pois agora todo aquilo xa rematou, xa se solucionaron os problemas e se aclararon as cuestións que había que aclarar, e agora é cando a agrupación de Ribeira e os seus militantes teñen que volver a tomar rienda da mesma, non? E nós ca constitución desta xestora o que estamos facendo é poñendo en marcha o proceso que vai a rematar con que a agrupación socialista de Ribeira teña a súa propia executiva local, e a partir de aí, pois, eles decidan cal vai a ser o futuro desta agrupación e da súa relación ca veciñanza e da súa proposta política para a veciñanza de Ribeira. O principal obxectivo da futura executiva será o de recuperar unha base sólida e atraer novos militantes de cara ás futuras municipais do próximo ano. Bueno, pois vamos a estar un pouco detrás do proceso de elección dese novo secretario xeral de Ribeira e desa nova executiva local de Ribeira. Non simplemente vamos a vigilar que o proceso se adecue ás normas estatutarias que ten o partido, que o proceso se leve da forma máis cómoda posible e de máis seguridade posible para os militantes de Ribeira, e a partir da elección da nova directiva, pois serán eles xa quen teñan que camiñar solos e quen teñan que dirixirse á veciñanza e poñer en marcha o que diste unha dirección política e unhas propostas para o futuro dese concello, do Concello de Ribeira. Na actualidade, o Grupo Socialista conta con tan só un representante na corporación, o concelleiro Francisco Suárez Puerta, que formaba parte do executivo local ata a moción de censura que desaloxou o tripartito do poder o pasado mes de setembro. Partido Popular e Partido Socialista unen os seus votos en Pontevedra para reclamar que se tomen medidas para solucionar os problemas de inundacións na contorna da rúa Pai Fernando Olmedo e na rúa Santo. As dúas formacións votaron a favor dunha moción que os populares levaron ao pleno municipal. O BNG pola súa banda votou en contra, asegurando que xa se está a traballar con Augas de Galicia nun caso e a espera do Adif no outro. O Partido Popular reclamou hoxe no pleno de Pontevedra que o Concello leve adiante obras urxentes para evitar as inundacións na contorna das rúas Pai Fernando Olmedo e do Santo en Lourizán. Que estoy convencido que se puede solucionar, pero para el que han faltado, sinceramente, recursos económicos, para que han faltado voluntad política, y además lo que estamos viendo es que posiblemente, yo no sé si será el cambio climático o no, se ha agravando y se está agravando en los últimos tiempos, y en Pontevedra hasta tenemos normalizado que el alcalde ni siquiera salga de su despacho o se reúna con los vecinos para intentar solucionar el problema. Eso es lo más triste de todo, que tenemos un alcalde que ni siquiera va a reunirse con los vecinos cuando tienen que irse de sus casas. A moción saiu adiante cos votos a favor dos populares e dos concelleiros do PSOE. Sobre a rúa Pai Fernando Olmedo, Iván Puentes destacou que Augas de Galicia traballa actualmente nunha solución que foi posta sobre a mesa polos socialistas no anterior mandato, a construción das balsas inundables en Valdecorvos, proposta que fora criticada no seu momento por Domínguez. Non intente disfrazar de incompetencia do Partido Socialista a súa.
Porque o que pasou neste caso é que a Xunta de Galicia fixo o seu traballo e vostede o ridículo, simplemente. Asuma que non fala co presidente Rueda, que non fala coa Xunta de Galicia, asuma que o que está a facer a Xunta de Galicia en Pontevedra vostede o descoñece e que lle pode desacreditar ao Partido Socialista simplemente a estes 5 concelleiros. Asuma iso. O BNG pola súa banda votou en contra. Sobre a Rúa do Santo, César Mosquera insistiu en que calquera actuación depende do visto bo de Adif, que xa se está a valorar. É que neste momento se está axudicada para executar o cambio do tubo por parte de Adif. Está axudicado. Ben, se alguén é capaz de resolver que nos den autorización para executar a solución que anda sobre 200.000 euros e que non se vai arruinar o Concello por eso, aparte tense gastado bastante máis en outros tubos. Se alguén, nós estamos dispostos a facelo mañán mismo, pero non podemos facer sen esa autorización. E sobre a Rúa Pai Fernando Olmedo, Mosquera defendeu que a situación está nas mellores mans, que son as dos técnicos de Augas de Galicia. Ademais, adiantou que haberá boas noticias nas próximas semanas que fan que sexan máis optimistas sobre a posibilidade de atopar unha solución definitiva. Bueno, quen quedou só na votación na súa proposta para instar o Concello de Pontevedra a valorar a adquisición e rehabilitación do antigo cine Gómez foi o Partido Socialista. BNG e Partido Popular optaron pola abstención nunha moción que plantexaba converter este local no centro da cidade nun centro sociocultural. Pero os nacionalistas existen numerosos impedimentos técnicos, pero os populares a proposta non está traballada. Entendemos que o Concello non só debe intentar salvar o Gómez da destrucción, sino que ademais queremos que se transforme nun espacio polivalente, nun auténtico centro cultural municipal do que Pontevedra aínda carece. Atrancos, pois pode poñerlle todos os que queira. Evidentemente o local tivo sitenos e afortunadamente gracias a eses atrancos non se destruiu aínda de hoxe, non estaría xa destruído. Outra cousa é que teña a vontade de buscar solucións ou non buscarlle solucións a eses atrancos. E nós o que lle pedimos é sentémonos e busquemos solucións a eses atrancos para ver se é posible solventalos, como, por exemplo, neste caso de iniciativa privada. Creemos que, malia ter sido efectivamente un espazo senlleiro da cidade, xa nada queda del máis alá da súa localización. O interior foi baleirado, as saídas de emerxencia dificultadas e, ademais, posiblemente sería unha responsabilidade pola nosa parte, como Concello, interceder en negocios privados agora que semella que habería unha alternativa para este espazo. Sin saber el precio, sin saber si hay o no los temas, como decía el señor Ubiña, los temas del punto de vista jurídico, legal y arquitectónico que lo puedan paliar y que lo puedan hacer, pues entendemos que es difícil posicionarse. Por lo tanto, yo le voy a decir, nosotros lo que vamos a hacer es, nos vamos a abstener, porque creemos que es una idea que se trae aquí, quizás porque vieron en la prensa, vieron que estaba eso y dijeron, bueno, pues vamos a utilizar esto, pero desde luego está muy verde. Vila García prevé licitar na primavera a xestión da Escola Infantil Municipal. O Concello asegura que está axilizando o máximo posible a redacción dos pregos para volver sacar esa licitación, un trámite, lembran dende Rabella, necesario para actualizar a situación do centro situado na Lomba. O Executivo explica que os técnicos municipais están traballando xa dende hai tempo na elaboración duns pregos que presentan a súa complexidade por tratarse dun servizo de atención á infancia e porque terán que adaptarse ás actuais condicións nas que se presta, tras terse establecido a gratuidade da escolarización entre os 0 e os 3 anos e a consecuente perda de ingresos. Ademais, o Goberno local di entender e compartir a preocupación e o malestar do persoal, o que ofrece toda a súa colaboración. Lembra que, para axudar a paliar a situación en tanto non se renova a concesión e para facilitar que as traballadoras cobren as súas nóminas en tempo, o Concello está aportando financiamento por enriba do que lle corresponde por contrato. Bueno, a volta da publicidade, entre outras cousas, falamos do Entroido.
Aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. O Concello de Rianxo saca a licitación o proxecto de unificación dos baixos das vivendas dos mestres para uso social. Esta actuación, cun orzamento de 273.000 euros, suporá o acondicionamento dunha superficie duns 200 metros cadrados, divididos en 4 locais independentes, pero conectados mediante unha pasarela. Garántese así unha maior versatilidade do espazo que acollerá diversas actividades sociais e culturais para uso da veciñanza e das distintas entidades do municipio. O prazo de execución, unha vez resolta a licitación, será de 10 meses. Dende o PSOE rianxeiro amosaron a súa satisfacción ante a boa marcha do proxecto, froito do diálogo e do acordo político, que suporá ademais o inicio dun modelo de xestión de espazos públicos baseado na accesibilidade e na funcionalidade. E a Deputación da Coruña aproba de forma provisional a concesión de subvencións para financiar os gastos de persoal técnico encargado da atención de museos durante este ano 2026. Serán un total de 20 concellos en toda a provincia os que se beneficien deste programa de axudas, que suman no seu total uns 400.000 euros. A finalidade destas axudas é reforzar a atención ao público, a dinamización cultural e a correcta xestión dos equipamentos museísticos municipais. Entre os concellos beneficiados atópanse a práctica totalidade dos concellos do Barbanza e de Muros e Noia, en concreto a Pobra, Boiro, Lousame, Muros, Outes, Portodosón, Rianxo e Ribeira. O Concello de Boiro e a Fundación 11 asinaron un convenio de colaboración para a inserción sociolaboral das persoas con discapacidade. Vanse promover accións conxuntas de formación, capacitación e orientación, así como un servizo de mediación coas empresas e o tecido asociativo. Seguindo coa súa política de inclusión e integración real, o Concello de Boiro vende a asinar un convenio con Inserta Emprego. O acordo, suscrito esta mañá entre o alcalde e a secretaria xeral da Fundación 11, busca mellorar a empregabilidade das persoas con discapacidade do municipio a través de programas de formación e orientación, así como un servizo de mediación entre o tecido asociativo e as empresas para a adaptación dos postos de traballo. En este convenio hemos plasmado todas las líneas relacionadas con todo eso, ¿no? Con la intermediación laboral, ¿no? El acompañamiento a empresarios y empresarias que quieran contratar a personas con discapacidad, a las personas del municipio que quieran trabajar también en colaboración con el ayuntamiento. Estaremos aquí, como ya hemos venido haciendo, unos días para analizar con ellos qué perfil para trabajar tienen y si precisan una formación también lo vamos a hacer, ¿no? Vamos a gestionar formación específica para las personas del municipio si vemos que hay posibilidad, ¿no? Y también con las empresas, ¿no? Queremos que las empresas del concello también, si quieren contratar talento de personas, ya ni diversos ni nada, sino personas involucradas y que quieren trabajar, pues que también nos tengan en cuenta. Y sobre todo también queremos que si alguien quiere emprender, pues que también nos tenga en cuenta. Na actualidade, Inserta Emprego conta en Boiro con 150 persoas con discapacidade inscritas na súa bolsa de emprego, o que pon de manifesto a aposta do Concello para xerar novas oportunidades laborais entre os colectivos máis diversos. Este convenio lo que estamos reforzando es nuestro compromiso con el empleo y con el futuro de nuestro municipio, sumando recursos para ofrecer nuevas oportunidades laborales, generando empleo de calidad y mejorando la empleabilidad y la inclusión laboral. Bueno, dentro de un ratito pues seguiremos explicando los proyectos que tenemos en Boiro en tema de empleo, que son muchos y variados, y pensando sobre todo en las personas, ¿no? Nada, yo creo que esto va a ser el inicio de una gran amistad y colaboración entre el Ayuntamiento de Boiro y la Fundación 11 y creo que, bueno, ya va a ser es un éxito ya con esta firma de este convenio y creo que van a salir buenas cosas de este convenio. O convenio, que conta con financiamento da Unión Europea, establece ademais a creación dunha comisión de seguimento para avaliar as distintas accións conxuntas que se porán en marcha, así como os resultados reais de inserción dos participantes. Este luns entregáronse os primeiros premios Mais Aqua, un novo recoñecemento da Deputación de Pontevedra ás comunidades de auga da provincia. Os galardóns distinguen os 12 mellores proxectos destas comunidades repartidos en 4 categorías. En concreto, distinguíronse 12 proxectos pertencentes a 9 entidades de distintas comarcas. Da nosa contorna, na categoría de iniciativas innovadoras na xestión comunitaria, o segundo premio foi para Abelle Sentín de Vilagarcía. Ademais,
máis, no apartado de boas prácticas en calidade sanitaria, o primeiro premio levou uno a comunidade de usuarios de auga da Igrexa, en Caldas de Reis. En total, este primeiro certame máis Aqua recibiu 37 solicitudes, un acto no que os premiados agradeceron o apoio da Deputación e a importancia deste tipo de axudas para garantir un acceso de calidade e sustentable á auga en lugares do rural. A entrega destes premios correu a cargo do deputado de Acción Comunitaria Javier Tourís e do presidente da Deputación. Luis López salientou que dende o organismo provincial están a destinar máis recursos que nunca para apoiar as comunidades de augas. Ademais, lembrou que os plans Máis Aqua e Máis Nova Aqua teñen aberta unha nova convocatoria para este ano 2026 que sube as partidas ata o 1,44 millóns de euros e 360.000 para atender a máis colectivos. Hoxe, os protagonistas sodes vós, veciños e veciñas de todos os concellos da provincia, que poñedes o voso tempo, as vosas ideas, os vosos recursos ao servicio da provincia para mellorar infraestructuras, mellorar servicios e mellorar a calidade de vida das vilas e das parroquias. E isto non é un motivo para ter uns premios. Claro que o é. Claro que o é, e por iso entregamos hoxe os primeiros 12 galardóns dos premios Máis Aqua para recoñecer o mérito de proxectos que sobresaen pola calidade da traída, así como o suministro de auga en contornas rurais, garantindo un servicio de calidade, accesible, sustentable e innovador. Imos con Entroido, a comarca do Barbanza viviu a fin de semana grande destes festexos con festivais e concursos de disfraces, aínda que moitos concellos decidiron suspender boa parte do cartel de actividades polo mal tempo, outros pola contra seguiron adiante coa programación. E o caso de Boiro, que volveu reunir na tarde do sábado a centos de veciños na praza de Revelar, na Boliña, coa tradicional festa da orella de porco. O Entroido tamén se deixou sentir na comarca do Barbanza esta fin de semana. Moitos concellos, vendo as previsións meteorolóxicas adversas, optaron por suspender boa parte da programación e outros, pola contra, decidiron seguir adiante co cartel. Unha das citas festivas da fin de semana máis multitudinarias tiña lugar en Boiro, coa festa da orella de porco, celebrada na praza de Revelar, na Boliña, baixo a organización da Asociación de Veciños Riobreiro, en colaboración co concello. A cita na que se mestura carnaval e gastronomía estás a converter co paso dos anos nun evento imprescindible no Entroido da comarca, congregando a centos de persoas desexosas de degustar as racións de orella e tamén de postres típicos destas datas, como é o caso das filloas, as orellas ou as rosquillas. E dende ali moita xente se trasladou ata a praza do Concello para continuar coa festa, neste caso organizada pola Asociación Peñas Boiro e que se prolongou ata altas horas da madrugada. En Porto do Son, na carpa habilitada no Paseo Marítimo, celebrouse onte domingo tamén a foliada choqueira e a festa da filloa. A cita reuniu tamén a un gran número de persoas, especialmente nenos, que quixeron disfrutar da xornada festiva, acudindo cos seus mellores disfraces. E multitudinario foi tamén o Festival de Entroido de Lousame, celebrado onte domingo no Polideportivo Municipal. A cita, unha das máis concorridas dos últimos anos, incluíu unha festa infantil, con música, degustación de postres típicos de Entroido e o tradicional desfile, recuperado nesta edición, despois de varios anos en celebrarse. O tempo acompañou e Meis puido gozar do seu Entroido, a chuvia de un respiro este sábado, permitindo a veciñanza do municipio vivir o grande a festa. Unha festa que arrancou co gran desfile polas rúas do Mosteiro, dende o pabillón municipal de deportes ata a Praza de España. Ali tivo lugar a entrega de premios. O xurado, dende logo, non o tivo nada doado a hora de elixir os mellores disfraces de cada modalidade. Houbo premios nas categorías individual, parellas e grupos. En total, o Concello repartiu 3.000 euros nos distintos premios, ademais de vales agasallo para gastar no comercio local. No desfile participaron unhas 500 persoas ataviadas cos seus mellores disfraces, incluindo distintas comparsas. O bo tempo tamén fixo que as rúas se enchesen de xente que gozou coas distintas propostas. A xornada rematou con animación musical.
E xa está en marcha en Pontevedra unha das citas máis importantes do seu entroido. 8 agrupacións compiten no concurso de Murgas. O Pazo da Cultura acolle esta noite a primeira semifinal na que os participantes teñen media hora por actuación. Dende as 9 da noite xa pasan polo escenario Naveiro, Aberto en Canal, Baldo Lérez, hoxe aquí, mañán alá, Tropa de Moncha a Caralla e os Trapalleiros. O mércores celebrarase a segunda semifinal coa participación de Equipo J, vixentes gañadores do certame, Jana de Leria, Arrombados e Leña Verde. A final celebrarase o xoves e a Murga que resulte gañadora conseguirá un premio de 1.200 euros. Todo o certame será retransmitido en streaming e poderá seguirse na canle de YouTube do Concello de Pontevedra. Tamén poderán ver o concurso íntegro aquí en Canal Rías Baixas. A primeira semifinal emitirase o mércores 18, a segunda o venres e a final o sábado, sempre ás 10:30 da noite. Pois iso, coas Murgas que arestoras están a celebrar en Pontevedra, marchamos á actualidade con canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Como sempre, graciñas por estaren aí.